estaba operando la cadeira ao presunto jefe do Estado, non estaría mal que tamén lle operasen na cintura a unha parte da mesa do Parlamento para que trate de forma igual aos que son da bancada do PP, cando molestan, e aos que estamos do outro lado, que, sin molestar, como se fai agora, pois xa temos neste momento dúas chamadas ao orde. Non creo que estaría ben esa intervención de cintura por parte da mesa do Parlamento. Pero falamos de política industrial e falamos dunha situación a que está levado o Partido Popular ao noso país. E o Partido Popular ao noso país en materia industrial pois está convertindo no numerial, nun páramo, nun deserto industrial, onde solamente sobreviven aquelas industrias, aqueles elementos que se plegan ás súas órdenes e que, en definitiva, son unha parte fundamental do entramado de financiación do Partido Popular. O Partido Popular está sometendo a Galicia a un auténtico xenocidio industrial, porque como se pode calificar de outra forma cando durante os gobernos do Partido Popular neste país se destruen de media 20.000 empresas cada ano. Cando se condena aos traballadores e a eses que les dan en chamar ahora aos emprendedores á miseria, porque estamos no país donde se traballa máis horas, se cobra menos salario e, polo tanto, estamos no país onde o rendimento industrial e o rendimento do salario é peor do conxunto do Estado. E todo eso, por unha política do Partido Popular que, ademais de condenarnos a salarios de miseria e a condicións laborais infrahumanas, ten destruído 28% do emprego industrial durante o seu mandato. Por lo tanto, un país coa destrucción do 28% do seu emprego industrial é un país condenado á morte. E non é de recibo que dende o Partido Popular se veña aquí a falar de todo menos de cal é o seu proxecto, cal é o seu plan. A mí me gustaría coñecer a día de hoxe cal é o proxecto para reindustrializar Galicia do Partido Popular. Si é que existe, porque empezo a pensar que non existe, que estamos ante, como aquel que, ante calquera circunstancia, utiliza unha ocurrencia, pero non ten un plan trazado para devolver ao país ao lugar que debera estar, un lugar de aproveitar as nosas potencialidades industriais para ter encima da mesa, pois, un plan que reindustrialice o país e que, polo tanto, recupere o emprego e mellore a situación de empregabilidade deste país. E un exemplo é a xogada maestra de Pemex, porque unha cousa é verdade, vostedes tontos non son, e nos están vendendo a xogada de Pemex dunha forma que eu creo que é magistral. Non hai nada, e se de casualidade non sale un concurso, somos maravillosos, e se non sale, a culpa dos outros que non nos deixaron facer nada. Por tanto, é unha xogada en términos políticos magistral, pero é unha tomadura de pelo hacia a mía. E aí me gustaría que lle foran a explicar todo eso ao centro, aos milleiros de persoas que vivían dese sector en Galicia, que deberían ser o seu futuro abocado á miseria ou á emigración. E, polo tanto, cando se tenga a indecencia de enganar a xente que cree nun partido para conseguir o emprego, me gustaría que, polo menos, se explicase a cara. Porque algún membro do Partido Popular creo que incluso esqueceu o seu programa electoral. E esqueceu o programa electoral porque se presentaron estas eleccións. Porque algún membro do Partido Popular hoxe mesmo veu aquí a decir que outros, no seu programa electoral, prometían o pleno emprego. E que prometían vostedes no seu programa electoral? O acabo de mirar, desde o meu asento, prometían exactamente o mesmo. Parece que algún se esquece das promesas electorais. Mañá falaremos das promesas en pensión, das promesas en sanidade, das promesas en todas as cousas que vostedes incumplen. Prevén son un goberno incapaz. E teñen a un consellero de industria que está fuxido da realidade. Me gustaría saber cal é a primeira xestión que ese consellero de industria fixo con un mínimo de capacidade para recuperar o emprego. Se a fixo en Dardi, se a fixo en Tesolar, se a fixo en Caramelo, se a fixo en Atento, se a fixo en Cuca, cal foi a intervención para recuperar algún emprego dos que estuveron en situación de crisis nos últimos anos neste país? Ninguna. Cando menos, o anterior conselleiro, que dende logo tampouco era un crack, foi capaz de atender as demandas dos traballadores que saben como salvar empresas e, por exemplo, atender as demandas que fixeron os traballadores de Clesa e recuperar a producción industrial desa empresa. Por lo tanto, o Partido Popular debería poner encima da mesa as cousas e as solucións de aqueles que saben de emprego. E os que saben de emprego, en moitos casos, son os que levan moitos anos mantendo a producción das empresas como Clesa e que son obviados polo goberno galego e non son escoitados os traballadores cando a súa situación está en risco de perder o emprego. Pero, como ben dicíamos, os problemas das empresas en Galicia non son os custos laborais, acaba de sair o dato, somos a comunidade autónoma con menor custo laboral por traballador no conxunto do Estado. Os problemas das empresas de país son outros. E casi todos teñen que ver con a financiación.
coa imposibilidade de financiar o circulante, coa imposibilidade de financiar os seus proxectos. Por qué? Porque vostedes se cargaron a banca, se cargaron directamente a única caixa que teníamos neste país. E que están facendo para financiar as nosas empresas? Absolutamente nada. Cal é a política do IGAPE ao respecto da financiación das empresas? Eu vou a poñer dous exemplos para que vexan como o IGAPE está perdido, non ten ningún tipo de criterio e non ten ningún plan para axudar as nosas empresas. A primeira, axudas convocadas en xuño deste ano. Axudas para instalar novos procesos industriais e para axudar a emprendedores. Un dos requisitos literal que exixe o IGAPE para dar esa axuda é o seguinte. Obriga de darlle publicidade o financiamento por IGAPE dos gastos que sexan obxecto desta subvención. É dicir, o IGAPE exixe cando axudes que digas que o axudas. É como cando alguén te venga a prestar 5 pesos, pois dixo, oi, pero dixo, os prestei, e os meus amigos, e se podes ir á porta da iglesia a prestarle a todo o mundo que dixo eu, tamén. Iso non é a forma de axudar as empresas. A forma de axudar as empresas é ter un proxecto, en ter encima da mesa cales son os sectores estratégicos, a cales hai que axudar e cal é o investimento que necesitan. Pero outro exemplo de como funciona o IGAPE é que dá axudas para cousas tan absurdas como subvencionar o almorzo coloquio cunha executiva dunha multinacional. O IGAPE ten subvencionado nos últimos días un almorzo que costaba 75 euros e grazas á subvención do IGAPE costou 45. Evidentemente, iso foi unha grande axuda para a promoción industrial do noso país, para melhorar a situación de empregabilidade e, desde logo, para sacar o país da crise. Nos parece que esos son dous exemplos paradigmáticos de como funciona o IGAPE. Non ten criterio, non ten proxecto e non ten unha liña. E me hubiera gustado que o portavoz do Partido Popular, por certo, canto ten mellorado a militancia do Partido Comunista nos últimos anos, me hubiera gustado que o portavoz do Partido Popular pusiera encima da mesa alguna solución, algún proxecto. Cal é a idea que teñen encima da mesa para sacarnos desta situación? Parece claro que a única idea é distraer a perder e non falar da destrucción de desemprego e a destrucción que está a sufrir o tecido industrial do noso país. A alternativa é apoiar a proposta do legal, porque nos parece que é axeitada e que contempla algunhas das cuestións que son fundamentais para sacar o país da súa situación. Pero nós creemos que hai que ir máis alá. E a alternativa defende unha cuestión que para nós é fundamental. Neste país hai centenares de empresas coa súa maquinaria, coa súas instalacións que non están producindo. E nós dicimos, por que non impulsamos poñer en funcionamento esas empresas que podían dar valor añadido a este país e podían ser emprego? Por que non impulsamos que coa dirección da Xunta de Galicia e do IGAPE se constitúa dunha vez por todas as cooperativas que poñan en funcionamento procesos industriais que están parados neste país e que están non por non ser viables, sino en moitos casos por non ter financiamento? Poñen exemplos claros de como solamente en Arousa hai alo menos 10 empresas que podrían estar producindo conserva e non o están facendo por falta de apoio e falta de financiación por parte da Xunta de Galicia. E falamos, por que non decilo, desa banca pública absolutamente necesaria para financiar os procesos industriais do noso país e as apostas dos que vostedes din emprendedores. Pero, dende logo, tamén creemos que é axeitado apoiar a proposta que se fai sobre a nova lei energética. Nos creemos que, se venga aquí a falar o portavoz do Partido Popular do déficit de tarifa, debería explicar que iso é un timo. O déficit de tarifa é un timo e está sendo utilizado para incrementar os prezos dos recibos da tarifa eléctrica para os cidadáns e para as empresas, simplemente para echar os petos das multinacionais e para echar os petos de aqueles que están sentados nos consellos de administración destas multinacionais. Por certo, se vostedes miran unha listaxe, moi aproximadamente, casi a metade dos grandes altos cargos do Goberno do Estado durante os últimos anos forman parte dos consellos de administración das eléctricas que agora din reclamar ese déficit de tarifa. Por lo tanto, nos creemos que estamos ante unha situación dramática e votamos en falta que exista unha proposta, que exista un plan, que nos diga o Partido Popular que é o que pretende facer en Galicia para recuperar a situación de emprego industrial que teñamos antes da crise. Pero está claro que ese plan non existe. E o que tamén está claro é que o conselleiro é un fiel seguidor de don Mariano, que prefire seguir as sesións do pleno por plasma e non está, cando está falando da súa máxima responsabilidade, que devolver o emprego a este país. Moitas gracias.